Ola, boas. Neste tutorial imos aprender como manexar un poquinho a páxina da Axencia Tributaria, a información que temos disponible nela, e, máis importante, imos aprender como funciona o simulador Renda Web para facer as nosas liquidacións. O primeiro que imos facer é cambiar o noso idioma ao galego, por defecto ven o castelán, e vemos que dentro da páxina temos un apartado específico que é a campaña da renda 2024, que é a que nos interesa para ver a información que temos disponible. Accedemos a esta pestaña e vemos que temos, pois moitos menús de información. En primeiro lugar, o importante, na páxina da Axencia Tributaria póñense todas as novidades do IRPF, póñense todas as novidades do IRPF por ano. A nós neste ano que nos importaría sería as novidades relativas ao 2024, posto que as liquidacións que nos imos facer son as relativas a este período impositivo, e veremos realmente que, estas novidades tamén as temos nos distintos manuais que temos o noso acceso. Ben, nesta parte de aquí temos, todas as opcións que podemos utilizar para facer as nosas liquidacións. Aquí temos o servicio de tramitación do borrador para solicitar os datos fiscais e máis abaixo de todo, temos as opcións que máis nos interesan a nós. Temos por un lado os vídeos explicativos, que son unha serie de vídeos que pon a Axencia Tributaria a nosa disposición, para ver como funciona o portal, para ver como podemos facer as liquidacións a través da Renda Web 2024, un poquinho que imos ver de feito neste tutorial, de acordo? Ben, que temos máis tamén? Temos, o simulador, o primeiro imos ver o manual práctico de renda. O manual práctico de renda son os libros que antes a Axencia Tributaria publicaba en papel, xa non os publica en papel, obviamente, pois xa non é necesario, e que telos colgado aquí na páxina e onde podemos ver absolutamente todo o que nos necesitamos para facer as nosas liquidacións. Ten dúas partes, o primeiro que é, toda a parte que explica todas as rendas, o funcionamento do IRPF, etcétera, e o segundo dedicado ás deduccións autonómicas. Na primeira parte vemos que ven todo especificado por apartados e imos ver como, claro, isto é un PDF que ten miles e miles de páxinas, entón, se nós queremos obter un PDF cunha determinada información, como por exemplo que vos poño eu nos apuntamentos, pois, por exemplo, como obrigados a declarar, imos ver como obteríamos ese PDF relativo a os obrigados ou non obrigados a declarar. Pois vamos ao capítulo 1, abrimos, vemos quen está obrigado a presentar a liquidación, cadro resumen, e temos aquí este cadro resumen que é o mesmo que eu vos puxen nos apuntamentos para poder facer os exercicios. Se eu quero ter o PDF específico deste capítulo, pois o que teño que ir aquí a xenerar PDF, doulle apartado actuales ou apartados, continuar, está xerándose un PDF e vaise descargar ese PDF na miña carpeta de descargas e xa tería especificamente este PDF con só esta información. Vamos ver agora como funciona o simulador para facer as nosas liquidacións, en concreto os exercicios que tedes nesta unidade. Vemos que estamos outra vez na pantalla principal da campaña Renda 2024, imos cara abaixo e temos aquí a aplicación Renda Web Open Simulador. Ben, unha vez que lle damos para entrar nesta aplicación, o primeiro que nos pregunta é se queremos facer unha nova declaración ou cargar unha declaración que temos feita previamente. Nos agora mesmo non temos feita ninguno, por tanto, imos lle dar nova declaración, pero veremos despois como cando estamos facendo unha declaración podemos gravala, descargala e para poder seguir traballando con ela momentos despois. Damos a nova declaración. Ben, e o primeiro que me sae é para introducir os datos
da declaración que estea facendo. A primeira pantalla que temos é a relativa aos datos identificativos, unha vez que lle damos a nova declaración, onde temos que poñer pois, os datos do declarante, dos fillos e demais. Imos meter os datos do exercicio 7, temos que este declarante ten o seguinte NIF 36307-704L, o nome González Pileto Carlos, ben, o seu estado civil, isto é moi importante, imos ver, despois veremos en outro exercicio, o estado civil, porque dependendo que lle deamos a solteiro ou casado, vai nos pedir os datos do cónsuxe ou non, evidentemente se lle poñemos solteiro, pois non, a data de nacemento 05 do 12 de 1973, home, e temos que poñer tamén a comunidade autónoma onde reside este contribuinte para que saiba o programa, bueno, as diferentes tramos que lle aplica esta comunidade autónoma, os mínimos por descendentes, ascendentes, etc. Ben, neste exercicio non temos absolutamente ningún dato máis con respecto a datos identificativos, porque non ten fillos, nin ascendentes, nin descendentes, por lo tanto, damos a aceptar e automáticamente lévame a aplicación a esta pantalla que nos dá un resumo da liquidación deste contribuinte. Evidentemente, agora mesmo só ten o mínimo persoal, porque non lle metimos ningún outro tipo de datos, pero que vexades como quedaría o resumo desta liquidación. Neste resumo é interesante esta opción que temos aquí, mostrar opcións, de acordo? Que, bueno, podo ver de novo os datos persoais, buscar un recadro. Isto en realidad para os nosos exercicios non é necesario, pero se nos estamos facendo, por exemplo, unha liquidación e queremos meter un dato específico, podemos buscar o recadro específico para meter ese dato. Ben, o que nos importa aquí agora para seguir introducindo os datos da liquidación é a opción apartados da declaración. Aquí me salen todos os apartados nos que eu podo introducir, en principio, datos deste contribuinte. Pois a situación persoal, os datos económicos, rendimentos do traballo, rendimentos de capital mobiliario, de bens inmobles e demais. Podo volver outra vez ao resumo, sempre, de acordo? E apartados da declaración. Ben, interesante, aquí tedes unha opción para ver os vídeos que vos dicía antes, que están na páxina, e cando estamos aquí en apartados da declaración, algo moi interesante é isto de aquí que nos di mostrar opcións, que é onde podo guardar a liquidación. É dicir, aquí podería guardar a liquidación, despois, nun momento posterior, se quero seguir introducindo datos e facendo esta liquidación, cando entrase no canto de darlle a nova liquidación, o que teria que facer sería cargar esa liquidación previamente guardada. De acordo? Ben, eu quero meter agora os datos económicos en este exercicio de rendementos do traballo, pois en apartados da declaración vou a datos económicos, rendementos do traballo. Nesta páxina relativa a rendementos do traballo, o primeiro que nos pregunta a aplicación é o contribuinte que obtén os rendementos. Claro, aquí aparece en amarelo, eu non podo poñer nada, porque neste caso como contribuinte solteiro, pois, lóxicamente, é a liquidación que estamos facendo. Xa veremos noutro exercicio que se lle damos a opción que está casado, pois aquí os rendementos poderían ser tanto para o cónsuxe, para o declarante como o cónsuxe. Verémoslo máis adiante. Ben, entón, vamos a opción retribucións monetarias, de acordo? E vemos que temos aquí un lápiz, se lle damos, e ábrese outra pantalla para poder meter todos os datos relativos a este contribuinte. Ben, introducimos en primeiro lugar o importe íntegro das retribucións, que son 28.287,70. En segundo lugar, temos as retencións, que son 4.242,40.
E, por último, que é o único dato que temos que meter a maiores, a Seguridade Social, que son dentro dos gastos deducibles, que son 1.781,64. Cotas a colegios profesionais non poñemos nada porque, como se vos di na solución deste exercicio, como é voluntario, non se poden deducir como gasto descontable, gasto deducible. Ben, damos a aceptar e xa temos todos os datos metidos. Esta liquidación é extraordinariamente sinxela, non temos máis datos, entón se queremos ver como quedarían os datos xerais desta declaración, damos de resumo e temos aquí, xa sairía o resultado da liquidación e todos os datos tal cual están metidos cos cálculos da o mínimo persoal, a cota líquida, a cota diferencial, a cota íntegra, todo, absolutamente todo. E, por último, o resultado da liquidación. Por último, se queremos obter un PDF a modo de exemplo de como quedaría esta liquidación, tan só temos que darlle a vista previa e xeneraría o PDF con estas 3 páxinas. Se o quero descargar, simplemente daría a opción descargar e xa tería o PDF correspondente a esta liquidación. Este exercicio é extraordinariamente sinxelo. En exercicios posteriores veremos opcións de liquidación conxunta, liquidación individual, rendementos de actividades económicas e demais.